I'm coming to London. Heavy. Hoxe viaxamos ás Illas Azores. Lambóns de viaxe, Carlos García Verdugo. Solo hay que ver lo guapos que estáis, siempre viajando, qué bien lo pasáis. ¿A qué coño os dedicáis? Saúdos, que tal, lamonciños, como estades? Moi boas noites, que auténtico placer poder empezar este primeiro programa que facemos de Lambóns de viaxe no novo estudio multimedia da Radio Galega. Hoxe, para unha primeira viaxe na que imos ter a unha convidada moi especial, que xa estades vendo aquí o meu carón, os que estades vendo por televisión, Alba Mancebo. Que tal, Alba, moi rapidiño? Triste porque me recordaste eso de que novedades caramiñas se separan. Claro, verdade, eso xa Pero comentábamos moi outro día. contenta de estrear tamén con vos co Estudio Multimedia. Pois hoxe imos ir a Illas Azores, un sitio que por momentos é un paraíso dos surfeiros, un lugar en que noutros momentos hai unhas postas de sol brutais, espectaculares, casi paradisíacas, no que podes atopar paraxes prácticamente de selva, con lagoas espectaculares, con lugares que recordarían a ambientes puramente caribeños, e todo nunhas illas moi pequeniñas das que queremos saber algo máis. Dani Portela, que tal? Moi boas noites. Boa noite, pois as Azores, oficialmente coñecidas como Rexión Autónoma das Azores, son un territorio da República Portuguesa sito no Atlántico Nordés. É un arquipélago volcánico que está conformado por 9 illas divididas en 3 grupos. O primeiro, o grupo occidental, que é a Illa do Corvo e Illa das Flores. O segundo, o grupo central, que son Faial, Graciosa, Pico, San Xorxe e a Terceira. E o grupo oriental, que é Santa María e San Miguel, que é da que máis imos falar hoxe. Non está claro cando se descubriron, pero hai datacións de 1340. Os seus primeiros poboadores foron cristiáns novos, é dicir, xudeos sefardíes expulsados pola Igrexa Católica que mandamos para lá. Ten todo o arquipélago ten 235.000 habitantes e a capital, que é Ponta Delgada, ten 70.000. E o curioso é que a poboación na última década medrou un 2%, en contra do que se pode pensar desta clase de territorios da periferia, que son illas e... É curioso eso. É Ben que eu entendo, un dos países, unha das localizacións, perdón, máis chulas que vos podedes imaginar e das que moi pouca xente fala. Espero que hoxe os que estades escoitando o poidades percibir e os que nos estades vendo poidades ver as caras de ilusión que temos cando falamos desa paraxe tan maravillosa. Hoxe imos falar das Azores cos nosa amiga Alba Mancebo. Comezamos. Lambóns de viaxe, Radio Galega. Essa menina puro talento descendo, joga a mãozinha pro alto, quem tá enlouquecendo. Essa menina puro talento descendo, joga a mãozinha pro alto, quem tá enlouquecendo. No bailão ela gosta de bailar, no bailão ela gosta de bailar. Mina gostosa no beat, ela encosta, rebola no pique, Anitta. Escuta a batida e do nada ela vira dançarina. Doida pra sentar, doida pra sentar. Danzarina de Pedro Sampaio, a música que nos vale hoxe para comezar este Lambóns de viaxe especial das Azores nun día en que temos o noso carón aquí a Alba Mancebo, que xa veu en varias oportunidades e ven hoxe unha vez máis a estrear o plató. Que tal, Alba? Encantadísima de estar aquí con vos, claro. Mira que tes viaxado un montón de sitios distintos, verdade? Ainda me quedan moitos. E sempre que me falas de Azores, iluminas e chacara. Sí, é que a verdade é que fui un destino, sempre digo que é un destino do que me acordo todas as semanas, e non exaxero. Todas as semanas hai algo que me fai lembrarme desta illa, porque eu só visitei San Miguel, e espero visitar o resto, especialmente Flores, que din que é un dos sitios máis bonitos do mundo, entón non quero perder esa oportunidade, pero a verdade é que fui unha semana, foron 8 días ali, en plena pandemia, ademais, fomos, é que alucinante. Tamén creo que fui porque as expectativas non eran tan altísimas, e chegar ali a encontrar tremendo sitio, increíble.
As Azores, como sabedes, que dixo antes Dani, é un arquipélago que pertence a Portugal e que está non está relativamente preto, pero non unha viaxe incomodísima de facer. Por exemplo, para os galegos, simplemente saindo desde o Porto e collendo algunha das varias liñas de avión que van ata ali, é relativamente sinxelo chegar, non? Sí, claro, ti desde o Porto colles un voo e ademais nin son caros, nin leva, bueno, a ver, tempo leva, claro, porque está no medio do Atlántico, pero é moi cómodo. E despois ali a verdade é que todo son facilidades, aínda sen ser un sitio que non é coñecidísimo. Quero dicir, eu vendo o que vin, entendería que todo o mundo fora ás Azores algunha vez na súa vida, e que fora un destino destes de ir como é aquí as Canarias, vamos, que todo o mundo vai ás Canarias, bueno, pois unha cousa así. Que ten unha diversidade Claro, brutal. natureza pura, iso é certo. É para a xente que lle gusta ver natureza. É o que hai que facer ali. Para os que nos estades vendo, claro, todas as fotos que temos no fondo da nosa pantalla e que podedes ver nas nosas canales digitais, en YouTube, etcétera, son fotos de Azores e son reais. E a quen lle guste a fotografía e a quen non lle guste, é que estas fotos saen unha manchea delas sin buscalas. É o que vas a topar, se vas ás Azores, sí ou sí. É que andes por onde andes, sempre hai un sitio onde parar, mesmo as estradas polas que te moves para chegar aos sitios que en teoría vas ver por selos turísticos. É que é un sitio incrível, de verdade. E, de feito, como exemplo, nunha dos moitos traxectos que fixemos, polo medio de autoestradas destas feísimas con túneles e todo iso, de repente, nun momento, mirei á dereita e había unha cascada como un mundo caendo no medio das montañas, que eu dixen, a ver... Era que ninguén che falara, claro. Claro, que faz rutas de sendeirismo para ir ver ese tipo de cascadas, de fervenzas, e de repente atópaste con elas no medio da autoestrada, vamos, increíble. Cantas horas son de viaxe aproximadamente? Non me lembro, pero serían que 2 horas ou 2 horas e media. Eu tampouco lembro, pero por aí non é demasiado pesado. Indo desde aquí, desde Galicia hasta o Porto, é relativamente sinxelo. Isto éramos de viaxe, amigos, para que estades na radio tradicional, escoitándonos agora mesmo no coche, como dicimos sempre, volvendo para casa, a piques de acostarse, a piques de cear, etcétera. E para moitos de vos, isto éramos de viaxe agora xa en audiovisual, na tele, en YouTube, onde nos estades vendo neste estudio audiovisual novo. Hoxe estamos con Alba Mancebo falando das Azores e, como case sempre que está aquí Alba Mancebo, non pode faltar outro dos colaboradores habituais que temos sempre neste Lambóns de Viaxe, que é o seu irmán Alberto, que algo nos vai contar de algún recuncho bonito de Portugal. A ver se anda por aí. En Lambóns de Viaxe, recunchos. Dani, estás en plan, non te sei cantar, vale? Atento. Agora estou eu. Cantemos los Vamos. tres. Sabes que no viaxar a Portugal. Pasares por la ponte internacional. Non te podas controlar. O guai desto é que, os que non nos teades vendo é brutal. Alberto Mancebo, obviamente, como agora sí que te vexo cando falamos, non estás no Porto hoxe para falarnos dun recuncho de Portugal. Onde estás? Que ese fondo maravilloso que se pode ver detrás de ti? É un dos fondos favoritos da miña experiencia aquí de correspondente en Portugal. Estou no Alto Douro Miñateiro, concretamente en Piñao. En Piñao. Outros coñecen... Claro, outros coñecen o mellor Peso da Regua, que tamén é moi coñecido polo seu pase do embalse, do encoro, pero eu estou aquí porque se come moito mellor. Entón, tuve que facer unha parada técnica. Vale. O que ten de bonito a radio televisada é que, mira, agora son pasadas xa ben as 9 da noite e hai unha luz aí en Piñao, Alberto, pas que están vendo en YouTube, que parecería grabado o programa. E a diferencia horaria con Portugal, sí. Parecería grabado o programa. Bueno, nunha naquillo volveremos a falar con Alberto Mancebo, que nos saudaba desde Portugal, que estaba en Piñao e que, como sabedes, sempre nos conta todo o que pode dos recunchos de Portugal. Hoxe estamos falando aquí en Lambóns de Viaxe coa súa irmán, con Alba Mancebo, sobre
E desde que trae o outro irmán tamén, un día destes, Azores, non me porque... digas, sí. Azores en sí ten non moitas cidades, a cidade máis grande é Punta Delgada, non? Sí, Vale. que eu tampouco destacaría gran cousa. Para que Quero dicir, vale Punta Delgada? Eso é importante. É onde chega o avión e para que vale Punta Delgada? Desde o meu punto de vista é para ter unha idea de como son as cidades ali, nas Azores, porque é a cidade máis grande das Azores en xeral, claro, pero despois para telo de centro de operacións, por así dicilo, non? Porque no mapa pois non está... Bueno, a ver, está máis cara á esquerda, pero bueno, que para ter de centro de operacións, para aloxarte ali e ter onde cear e onde comer se estás ali, pois está ben, e non ter que andar buscando, pois, taberniñas polo resto de vilas que poden sair ben ou poden sair mal, porque teño que dicir que, desgraciadamente, non se come tan ben como no resto de Portugal. Non se come tamén? Ollo co que estás a dicir, Sinto, pero non é a experiencia que tivemos, polo menos a xente coa que eu comentei, non é que se come... Hai algún produto local que é espectacular en Punta Delgada, sí, claro, en Azores. as piñas veñen As ananás, as veñen piñas dali, son- eu son intolerante, entón non podo dicirvos nada, vaya. pero o cocido das furnas tamén, claro, é como o noso cocido, está moi bo, claro. E despois o postre espectacular, que son as queixadas de Vilafranca, que son, eu creo que son as tres cousas máis destacables da súa gastronomía. Ademais en Ponta Delgada, que digamos o sitio de aloxarse, porque a verdade é que Ponta Delgada é un sitio ideal nas Azores porque é un pouco que ten máis aloxamentos, máis sitio para hospedarse e ademais as excursións, aínda que as estradas non son as mellores como en calquera destino dun arquipélago, dunha illa, sí que se chega en cuestión en pouco tempo para facer todas as excursións que necesitas en Azores, non? Sí, porque está ben, aínda sendo un sitio no que se nota a pobreza, por así dicilo, sí que as autoestradas están moi ben, está moi ben conectado, aínda que leve tempo moverse, porque obviamente ir de nordeste a outro lado, a Lagoa das Sete Cidades, pois é moito que atravesar, obviamente, pero sí, Ponta Delgada está ben conectada e despois tamén saen dali os barcos porque unha das excursións típicas, tópicas que se fan nas Azores é ir ao avistamento de cetáceos. Eles teñen os seus arroaces, que son açorianos, como din eles, xa directamente, é unha raza propia dali que teñen e despois hai moitas probabilidades, dependendo da época, de ver baleas. Entón sempre se adoita coller un barco e ir ao medio por ali a probar sorte. Nós probamos sorte, só vimos arroaces açorianos, pero baleas non. Pero baleas non. Eu creo que é un gran mito ese de que se ven baleas en Azores, que teñen ali postas, porque tamén fun... É que teñen miradouros para ver baleas tamén. Eu tamén fun e tamén vin unhas fotos preciosas de balea e preguntabas a xente, non, estaba mal, moi mal, hoxe non podemos ir, non, eu non vin. Non coñezo a ninguén que vexe unha balea en Azores. Pode ser que sexa unha excusa para cobrarche aí o barquiño para ir ver os arroaces açorianos. Bueno, sí que é certo que despois Ponta Delgada o que che ofrece... Pero hai moitas vacas para ver, se non queres ver baleas. De Galicia ir a ver vacas ao medio Atlántico. É tremendo, o de sair co coche, porque, bueno, eu aconsello alugar un coche, porque senón moverse mi madriña, o de moverse co coche e de repente sair un neno pequeno coas vacas e a vara, Claro. Pan de cada día. E o que sí que ten Ponta Delgada, e con isto a mellor deixamos xa a parte da cidade principal, neste caso máis coñecida de todo o arquipélago, é que si queres buscar algo de movida aí por aí, pola noite, verdade? Para tomar un... Fun en plena pandemia, Carlos. Ai, mijo. Plenísima Entón pandemia. xa vos conto eu, sí que hai. Oxe, en Carlos de viaxe. Eu fun en pandemia dura, nin de Isto coño. convertese nunha rutina. E hoxe en Carlos contando a súa movida polas noites cando vai de viaxe, sí que hai. Cale o barrio, no que se sae de festa. Bueno, non é moi grande, pero sí que hai un par de sitios moi chulos para tomar unhas birras e intentalo. Bueno, ademais iso hai un par de vilas tamén moito máis pequeniñas, verdade? En Ponta Delgada. Sí, a máis destacable é Ribeira Grande, que é a que ten o areal de Santa Bárbara, e despois ali preto hai unha vila moi bonitiña, moi famosa, que é Porto Formoso, que eu aconsello visitala tamén, porque é moi... Debe ser como eran as pequenas vilas antes. Está ben cuidadiña, está ben arregladiña, paga a pena vela. Despois o resto de cidades, que non son cidades entre aspas, pois todas son máis ou menos similares. Eu creo que a máis grande despois de Ribeira Grande pode ser Poboación ou Faial, non estou segura, pero
E, bueno, Vilafranca do Campo, que eso, o sea, merece un anaco para eu falar eu sola de Vilafranca do Campo. Pois agora vamos falar de Vilafranca do Campo, deixaremos con esa parte, digamos, a parte máis urbana que ten esta illa en concreto, pero creo que deixamos o teu irmán tirado ali en Piñao. Non sei se Alberto, sigues aí? Non ten Madía. Nada, que me liei co viño do Porto aquí con Xa vexo. Tawny. Te vi moi rico, abaneando un liei. pouco. Contanos rapidamente Sí, ese vou recuncho baixar no que isto un estás, que é pouco. Piñao. Dinos Sí. por que é recomendable ir ata ali. Vale, primeiro, sabedes que teño esta teima de que me gustaría que os galegos que deixáramos de visitar tanto Porto, que deixemos a Lisboa en paz e que exploremos o resto de Portugal. Sempre estou con esta teima, sobre todo na miña conta de Twitter, cando falo de lugares interesantes. Creo que un dos sitios máis descoñecidos do norte de Portugal o Alto Douro Viñateiro, que é Patrimonio da Humanidade, porque hai 2000 anos aquí os romanos iniciaron a súa aventura co viño. O sea, este é un lugar onde o viño naceu. Atención, non quero ser soberbio, pero é que atreveríame a dicir que isto non é un dato que coñezamos os galegos así... Non, moitos Pero pensamos vamos, que o viño entón- naceu en Oporto, na cidade de Oporto, como están ali todas as bodegas, non sabemos realmente como Gaia, funcionaba sí. todo o No, tinglao. pero eu non No estou Sandman. Eu non estou falando da variedade do viño do Porto, estou falando do concepto de viñedos. viño real, que naceron aquí. Ah. De viño real, os romanos foron os primeiros en explotalo extensivamente, e por iso é Patrimonio da Humanidade. E para que se faga unha idea, os que me están vendo saben que tipo de paisaxe temos, e recorda moitísimo a Ribeira Sacra, pero é un pouco o Vesta, o grande, extensivo, cheo de paisaxes moi diferentes, co Río Douro de protagonista. Curioso, porque chamamos de viño do Porto, pero o viño do Porto, as uvas nacen aquí, maduran en Gaia, e Porto non ten nada que ver. Marketing, Un pouco así, marketing puro e duro. Sí, é cousa de marketing. Queda só 1h20 do centro da cidade. Queda aproximadamente 1h40, 1h40, sí, 45 da fronteira, e non hai excusa para non vir ata aquí por moitos motivos. A gastronómica é unha delas, en Piñao, por suposto, pero creo que as paisaxes son espectaculares. Aí aquí en setembro, que foi a última vez que vin, trouxen a miña madriña, e cando se metió no coche díxome: pero que sitios tan bonitos me traes? E ten razón, porque realmente é un sitio espectacular, que, como vos digo, queda moi preto do Porto, e que hai moitísimas cousas que facer, aparte de visitar tamén, creo que son como unhas 300 quintas, Bueno, todas dedicadas ao viño do Porto, e máis o viño branco, viño tinto, onde se pode degustar este produto. E ti como farías unha xornada destas que saímos de Vigo, cruzamos a fronteira, chegamos hasta Piñao, e que farías? Unha visita primeiro unha adega ou primeiro visitar uns socalcos? Como farías? O máis interesante do Alto Douro Viñateiro é que está cheo de balcóns con puntos de onde podes miradouros, onde podes observar, onde podes ver as pequenas vilas que están metidas entre as montañas, e tamén o Douro. É moi interesante pois marcar no Google Maps, e ir marcando todos eses miradouros, e no medio do camiño, se nos interesa e vemos unha quinta que nos parece atractivas o suficiente, pois podemos parar a tomar un viño, ou podemos aproveitar algunha das súas ofertas que teñen para visitar as bodegas ou o seu proceso de creación do viño, que é máis interesante, como vos imaginades, a finais do ano. De todas formas, esta é unha experiencia de ir co coche e ir recorrendo todas as vilas alrededor do Douro, perdéndonos un pouco. Pero, atención, porque aquí tamén chega o tren. Lévalle, bueno, un pouquiño, pero é unha boa idea, porque, ao fin e ao cabo, é un tren panorámico, é bastante interesante, que sae do Porto e chega hasta Paso da Regua. Pero eu, no caso de seguimos en coche, é que é moi interesante, porque esta parte de Portugal, e refírome Porto cara ao leste, é dicir, abaixo de Braganza, zona de...
Adeus. en Viana, como era tan lonxe, quedou en Camarga Viana. e Porto. Toda esa zona que xa vos falei moitas veces dela, porque sí que teño unha pequena obsesión como Alba ten cos Azores, pois, de verdade, que a cidade de Vilarreal paga moito a pena, parar na Vila de Amarante é increíble, facer un bocadiño, un cachiño da ruta do románico do norte do Portugal, do que xa vos falei algunha vez, que existe unha aplicación, digamos que polo camiño podemos ir parando en diferentes igrexas e mosteiros e chegar aquí e disfrutar deste lugar que, por certo, sempre que veño brilla o sol. Eu non sei se é que teño aquí por defecto, pero é maravilloso e moi agradable. Pouco se está falando, Alba Mancebo, do acentazo portugués que ten o teu irmán. Ti crees? Como non? Estará agora de falar aí con eles, Escuito, non sei se son eu, son os cascos. Mellor que non escoites, Alberto, porque se chegas a escoitar. O que se lle escapa, o que se nota é que cando estamos os dous en activo, que igual sí que se nos escapa o se é a dar sen querer. Bueno, Alberto Mancebo, moitísimas gracias, un bico, vémonos en breve aquí. Que luxo poder contar co teu Mirad unha irmán. cousa, escoitádesme. Sí, Alberto, sí que te escoitamos. Sí, de feito despedimos xa. Estou escoitando moi ben. Quería dicirlle a Este programa de dúas Alberto cousas. Mancebo. Primeiro, que se tarda entre 2 horas e 2 horas e media en chegar aos Azores. Depende da illa que vayas, pero a San Miguel tardase 2 horas e Está cuarto. corrixíndome. A Alba encargueille aí día xa que fixera, porque a viaxe que facemos en xullo estou na facendo eu toda, ela non fixo aínda nada do que lle mandei, encarecidamente lle pido que mire eso que mirei, que lle pedín para a viaxe. Perfecto. E en algún punto xa cortamos a Alberto Mancebo, despedímolo, porque senón xa se converteu no programa de Alberto Mancebo, como adoita pasar normalmente, no que el agora mesmo xa ten cámara, entón achégase a cámara, verdade? Como isto se fose xa unha... cando a xente fai isto cámaras destos de TikTok e tal, xa se vai achegando así a cámara e xa colle el o seu programa e polo medio vai coando Pois mensaxes individuais. Pabila coa viaxe de xullo. Bueno, un auténtico placer. Que chulo se veía toda esa zona de Piñao, con la que estaba Alberto Mancebo. A ver se vou en breves. Aí está. Aí quedou. Aí está, Alberto. Que guapetón estaba. Que guapetón. Ben, pois isto eran os recunchos un pouco accidentados hoxe despois de pero teu irmán. Continuamos coa viaxe que nos leva hoxe a viaxe principal, que é a de Azores, en a que vimos rapidamente as 3 ou 4 vilas que hai na illa principal, como se pode viaxar, pero sobre todo, neste caso, o que dicías antes, este é un punto de visitar natureza. E ali hai un montón de lagoas, de zonas espectaculares de mar, de acantilados, etcétera. E hai que ter en conta que obviamente é todo orixe volcánica, entón iso é o que se vai ver. O que vamos ver é os furacos que quedaron de todos os volcáns, porque hai 20.000 e despois toda esa área volcánica, eses acantilados escarpados, para min é que foi un descubrimento, xa vos lo digo, e hai cousas que son as que hai que ver si ou si, as que se recomendan en todos os blogs de viaxe, as que son as máis non masificadas, pero sí, supoño. Hai que dicir que ali teñen moito turismo portugués, os portugueses sí que van moito, eu despois ali non me encontrei con ninguén máis de outra nacionalidade que non foran portugueses. É como o viaxe familiar dos portugueses, sabes? Sí, igual tamén foches en pandemia, eu sí que vin turismo francés, non sei se... Que os franceses están en todos os lados, eu non sei como fan. O mellor eran fillos de migrantes portugueses. Mira que baixan moito, Sí, aparte, non che pareceu ben eso? É dos franceses, é que últimamente vai a onde vaya, sempre hai franceses ali. Non pasa nada, dirán o mesmo franceses da española que... La pesada esta, que viaxa a todos os sitios. Bueno, un dos sitios máis importantes é a Lagoa das Sete Cidades, dos que é máis famoso de todo. Que é a Lagoa das Sete Cidades? O sitio máis famoso, tipos San Miguel, tipos Azores, é o que vas ver, son as imaxes de 2 lagos enormes, que ademais teñen unha lenda que non vos vou contar porque non a lembro como a debido, tampouco vamos poñernos aquí no total, pero é unha movida de vaguas de xente que chorou ali. Son unha lagoa verde e unha lagoa azul que están como unidas por unha
non están unidas, están separadas, pero están pegadas. Entón, hai o mirador do Rei, o miradouro do Rei, que é desde onde se ve a típica panorámica que buscar Azores en internet é o que sai, e despois ti podes baixar ás lagoas, eu non o recomendo, nós fomos velo, por se de verdade de preto se vía que un era verde e outro azul, non sucede, entón non paga a pena ir ata ali. Neste mirador do... Non sucede, pero telo comprobado? Porque a veces isto depende de si hai néboa, de Sí, si pode hai... ser iso. É que despois é unha illa na que hai que ter moito cuidado co tema das néboas e todo iso. Por exemplo, nós a Lagoa do Fogo, que é outro dos sitios típicos, tivemos que ir, creo que foi a terceira cando conseguimos vela. Bueno, sí, é que ese é outro dos mitos das Azores. Claro. Igual que non, e isto xa sabedes, como os que xa estades habituados a escoitarnos, sabedes que somos moi bromistas estas historias, pero que nas bromas sempre hai verdade. E igual que non hai baleas nas Azores, que ninguén as viu, o anticiclón das Azores tampouco existe. Sí que existe, No, pero existe media horita. Eu Se vas sei- 5 días, existe uno. Mira, teño unha compañera Existe de 2 clase días. que definiu de maravilla as illas, que foi. Explicóuno como. É como se as Illas Canarias e Galicia tuveran un fillo, as Azores. Entón, que pasa? Que ese fillo maniféstase como seu pai ou súa nai cada día 20.000 veces. Claro. Entón, na mochila, sempre, o mellor consello que me deron, sempre bikini e sempre chubasqueiro, as dúas cousas. Porque eu houbo... Non me vexo con bikini, pero bueno. Bueno, Gustaría meter agora mesmo o te emite estes dos efectos a poñer el lambón profesional. eu digo en serio Menudo porque consello. eu nunha mesma mañá utilicei o bañador e utilicei o chubasqueiro. E digo totalmente en serio, para min é o mellor consello se o vas percorrer como fomos nós de sendeirismo, de ir ver sitios, de ir ver natureza e andar por aí. Iso. Lagoa das Sete Cidades, despois hai un sitio moi bonito que faz unha ruta andando que che leva ata a Grota do Inferno, chámase, e desde ali, iso é increíble, nós cando chegamos, que fomos como o terceiro día xa, ou así, e desde ali ves a Lagoa Verde e a Lagoa Azul, que ven sendo as Sete Cidades, ves a Lagoa do Canario e ves a Lagoa de Santiago. Entón é como un montón de cráteres que os ves desde ali arriba, e de camiño a ese sitio hai unha lagoa que se chama a Lagoa do Congro, que non é a máis famosa, pero que para min foi un dos sitios onde máis paz sentín da miña vida. Que é chegar ali e estar ao pé dun lago con un silencio tan absoluto e unha calma tanto a nivel cor, a nivel estético como a nivel son que eu nunca na vida cousa como ela. Son sitios onde bañarse ou non se recomenda o baño ou non ven a conto bañarse? Non ven a conto bañarse, Vale. máis ben. Non ven a conto bañarse, sobre todo porque hai moitos sitios moi guais nos que bañarse nos Azores sen ter que meterte nunha das lagoas, Vale, a verdade. vale. Pero e hai un hotel abandonado no Miradouro do Rei que moita xente que lle gustan así as fotos máis diferentes, pois hai un hotel de luxo tochísimo no Miradouro do Rei abandonado que non se debería entrar. Claro, sí. Queridos lambóns, non entredes, pero Tes eu unha teño amiga unhas fotos ali. É dicir, tes unha amiga que entrou, non? Teño unhas... Te voy a decir unha cosa, la amiga soy yo, sí. Sí, increíble. Moito medo, pero moi guai. Por que moito medo? Destes como... Porque é como os míticos hotéis abandonados das películas de terror. É increíble. O que che pode vir en riba. Canta xente entrastes nese hotel? A mí esta historia gusta moitísimo. Había xente dentro. Podías asustarte porque claro, ti non sabías por onde che van a ir. É un no. hotel moi grande. Non eran Coas fantasmas, mellores eran franceses, non? Sí, coas mellores vistas das Sete Cidades. As mellores vistas están desde ese hotel, non desde o Miradouro do Rei. Claro. Claro. É dicir, que non era de vos. Había un montón de... Había cada xente, pero turista claro. Cada turista que vai salta as normas. e Hai que entra saltar no... cancelas, eu non digo nada, non deberíamos ir, pero pasou. Unha das fotos que estamos vendo tamén máis habituais nesta recompilación que fixemos son a dos distintos faros que hai, non? Sí, hai moitísimos, sí. Sí, o máis famoso que é do que estamos vendo as fotos, bueno, creo que o de Santa Clara tamén ven algunha foto, pero o máis famoso é o de Nordeste, que é o que está máis a oriente da illa, máis á dereita, vamos. Máis ao nordeste. Ao nordeste, efectivamente. Que fácil era, hai que ser parva. Ese sitio sí que é o sitio máis inaccesible de alguna maneira, pero que sen problema, chegase sen problema. O que pasa é que non hai tantas cousas que ver daquel lado, entón tampouco... Nos fomos, por suposto, chamanlle a 10ª illa, porque é como precisamente tan a desmán que lle chaman a 10ª illa das Azores. É un faro ben bonito, cunhas vistas ben bonitas, sí. Nas Azores detectaches co que pasa en moitas outras illas que algo que está a máis de media hora pensan que está moi lonxe dentro da illa. Sí, que lles pasa, claro. Por eso chaman a 10ª illa. Claro, sí.
Bueno, estábamos vendo máis sitios, falamos da Lagoa das Sete Cidades, hai un montón de lagoas máis famosas. A Lagoa do Fogo, e despois está a Lagoa das Furnas, que o máis famoso das Furnas non é a lagoa en sí, é o cocido, como xa dixen, e despois que hai as furnas en sí, que son increíbles, cheira a ovo podre, toda a vila, ves as pociñas, que é auga fervendo de verdade, fervendo, que de aí é onde saiu o cocido. En teoría facíanse os cocidos ali coa auga aproveitando, que se sacaba dali. Entón ali tamén hai, bueno, outras cousas, porque está, por exemplo, os Xardíns Terra Nostra, que é o típico como se... Agora non me sale o nome, pero como os indianos daqui que montaron xardíns e cousas así, pois como do pasatempo pois en sí. Betanzos ou... Pois o Xardín Terra Nostra ten unha historia parecida, tamén é dunha persoa que era rico e montou ali un xardín botánico, e ali tamén hai piscinas termais ben xeitosas. Piscinas termais hai en todos os lados. Hai nas naturais e hai nas sen ser naturais. Hai nas explotadas por un negocio e sen ser explotadas por un negocio. O sea, é dicir, algunhas son de pago e... Sí, as que están máis preparadiñas. Por Vale. exemplo, hai unha que é moi famosa, que é Caldeira Bella, despois está a poza de Dona Beixa, que esa podes ir de noite, nós fomos de noite. Bueno, E de precio, quero dicir, por entrar a ceder... caro para ser Azores, é accesible para nós. Pero que ven a ser 2 euros por poder bañarte nunha desas ou así. Xa por non me persoa. lembro, era máis caro, Máis caro. No, era máis caro. E despois hai moitas pozas naturais, para min o meu sitio favorito das Azores, que fomos 2 veces, fui rollo antes de marchar, queremos repetir, é un sitio que se chama as piscinas naturais da Ferraría, que ademais está preto dun sitio que se chama Camariñas, dunha praia ou dunha zona que se chama Camariñas, por iso tamén me quedou, que é un anaquiño de mar no que ti estás en riba e a auga está ardendo, pero venche o océano Atlántico, entón templache É unha sabes? terma de Está- auga sí, salgada, sí, vamos. É no mar. Entón volvemos a ese sitio que hai que volver, que normalmente está masificadísimo, pero nós como fomos cando fomos, pois Como se chama este sitio? a Ferraría, a punta da Ferrari ou Ferraría, non sei como din eles, a verdade. Que a Punta da Ferraría é un lugar de augas termais que está tan quente que se pode soportar gracias á auga que chega do mar Sí. e coas ondas Sí. arrefría un pouco a temperatura É desas como augas. unha ría pequeniña que se mete así para dentro e as pedras que están debaixo son volcánicas e están quentes. Wow. E pasa tamén, hai unha praia que se chama Praia do Fogo, que tamén eu non me cheguei a meter porque ese día facía un frío que flipas, pero tamén en teoría a auga está quente, con area volcánica que está quentiña, tamén morna. Eu polos datos que teño aquí, xa a auga que pasa porque ven a corrente do Golfo polas propias Azores, a auga normalmente está a unha temperatura media de entre 17 e 23. Claro, que xa chegalle ben. Claro, nós o que fomos en outubro, xa o tempo pois non era verán. En 23 aguantas, en 17, oiche. Claro, Bueno, non sei que tires de meterte en agua de 17 grados. Eu métome, sí. Wow. Logo xa... Esto é Lambóns de Viaxe, queridos amigos. Estamos con Alba Mancebo aquí no estudio 5 da Radio Galega, o estudio multimedia, no que nos podedes escoitar e a vez agora xa nos podedes ver nas canles digitais da CRT Vega. Alba está nos contando como lle foi na súa viaxe ás Azores, está completamente enamorada na súa viaxe ás Illas Azores, pero como a sempre hai un momento estelar no programa que é o que pon Dani Portela e as súas trebelladas na mochila. Imos ver a ver que nos pode contar o noso querido amigo Dani. Vamos ir directamente contigo, Dani. Si queres podo cantar eu a sintonía, canto a sintonía. Bailamos, che queres? Bueno, Oxe entrevelladas na mochila. hoxe vou vos falar de algo completamente distinto. Vamos a separarnos un poquinho Vale. dos micros, que estemos un Vou vos falar de todos. algo completamente distinto, que vou falar de Hello Kitty. Sí. Hello Kitty, A ver, que en Lambóns cara- de Viaxe. Acabas de cambiar de cara completamente. Sí, vou falar de Hello Kitty. É unha non noticia, non reportaxe, se estiveramos nos Lambóns de Lambóns de Digitais, Digitais Javi Mos. sería exactamente. Algo que non ten nada de importancia, vale. Resulta que a compañía taiwanesa Eva... Isto que facemos habitualmente é unha asignatura da marca Lambóns, Sí. que é malgastar os cartos dos galegos Efectivamente, en cousas que non efectivamente. teñen ningún interés. Bueno, non sei eu, hai moito fan por aí. Resulta que a compañía taiwanesa Eva Air, bueno, debe ter un director creativo moi enseñoso, fixo un avión temático. Como un avión temático.
Hello Kitty. Un avión temático de Hello Kitty. Está pintado por fora con é unha gatiña. Eu pensaba que era un gato, no, é unha gatiña que se creou no ano 1974, puxose de moda e, bueno, en Xapón pudimos ver tendas exclusivamente deste debuxiño tan simple. E resulta que esta compañía, Eva Air, preparou un Airbus 330 con deseños tanto por fora como unha experiencia por dentro. Entón, temos un paquete onde hai unha área que está toda decorada con, bueno, os repousacabezas, os coxíns, todo de Hello Kitty, o menú está pensado para Hello Kitty, Un pouco repelús, non? sí, os panos, Sí. o mantel, todo é unha experiencia Hello Kitty e Pero- supoño que as turbulencias tamén son de Hello Kitty. A iso vou, pero é un avión que voa. Normal e corriente, e sobre todo que ten unha parte que é de a clase business, a clase, esa é normal, esa non ten nada, tío, que fase cruzar e chegas a un mágico mundo de color que en realidade non é tanto, simplemente as partes reemplazables reemplazanas por algo temático como é o de Hello Kitty. como- Pero por fora é rosa. Está pintado entre verde e rosa, sí. Está cos monequiños. É unha cousa que Estamos falando como se fosen estes cruceiros que hai no mundo dos cruceiros, que en un Sí. momento dado houve un cruceiro que era de Disney de piolín, sí, ou sí. de Piolín en Cataluña, non? Non, pero Sí. é como Sí, cruceiro de é Disney. moi parecido, pero en avión, efectivamente. Pero unha cousa coa que non contaba eu é que ten unha propia páxina web de Eva Air e Hello Kitty, ou Hello Kitty Air, que o que fai é tes a compra do billete como parte de experiencia. Entón está unha páxina como se entraras nunha páxina infantil, como se entraras aquí na do Xabarín Club, e aí colles e compras Tanto os billetes mercas tamén. unha mochila como un... No, esto billete eso de para avión. compañía, eso para compañía. Sí, e é todo temático, unha experiencia que hai moita xente que está disposta a pagala. E por que non é noticia? Porque por temas de restriccións de pandemia e todo isto non se poden comprar billetes agora. Agora mesmo, para ir Claro. nun avión da compañía Eva Air taiwanesa que fixo un avión temático de Hello Kitty que voa. Bueno, boa como voan outros, claro. E ves señores entrajetados. Home, Boiará, digo eu. Tal como dixo, eu pensei que era un avión que tiña nun aeroporto que No, non pagabas no, unha no, entrada no. como se fose un No, no, museo. no. Porque que sentido ten Ves un avión? ves a xente completamente de traxe que vai a facer os seus negocios e as súas Subindo viaxes a un avión e xusto ao lado de un Hello neno e unha nena vestidos e con ganas de montar no avión de Hello Kitty. E aí hai mercado, A non ser que non sexa para evitar despedidas de solteiro, esas de despedidas de solteiro, que son as que amontan nos avións. Non lle vexo ningún sentido comercial a ese modelo de negocio. Bueno, pois funciona Se existe, porque sí que o ten. Sí. Eu E flipo. hasta aquí a miña Bueno, trevellada na pois mochila. nada, aí está, a Guau, trevellada da mochila para estrear o estudio multimedia en Lambos de Viaxe, a trevellada da Kitty. mochila máis absurda que trouxeches en moito tempo. Bueno, é a primeira, Sí, porque despois de uns anos. sempre unha sección super útil en todo. E hoxe, bueno, se algún de vos, lambonciños, acabades viaxando no avión de Eva Air da aerolínea taiwanesa neste avión temático de Hello Kitty, por favor, mandade fotos a nós, non a vosa familia. Vale? Jastí os cartos nisto, mamá. E xa contamos nós. Que vergonza. Bueno, teño ainda máis ganas de saber algunha cousiña máis todavía das Illas Azores. Seguimos. E imos coa segunda parte, ou coa última parte desta viaxe ás Illas Azores con Alba Mancebo, para saber os poucos recunchos que nos quedan enxados por saber de San Miguel. Falamos xa moito Poucos, das lagoas e no. algo da costa. No, pouco se fala aínda dunha cosa que me deixou a mí completamente apaixonado, que foi o tema dos surfistas. Nin idea, non Non había na pandemia, Non sí? había nada.
non había nada, a verdade. Ou seja, que de surfeiros, se queres faloche de Nemiña, pero de... Non viches ningún surfeiro ali? Ningún. Wow. É que non había turismo. Creo que incluso fomos un pouco atrevidos irmos nós naquela época así, daquela maneira. Había só portugueses. Outubro do 2020. Outubro do 2020. Claro. Facía 6 meses que instalara todo, sí. Despois da segunda onda, vamos. Entón, sí, cando cheguei estaba isto feito un... festival. Estaba bonito. Era un festivales. Pero vin moi relaxada porque o pasei moi ben. Ideas a todos. Não é culpa da morena, do beijo da morena. Se na balada eu zerar, não falou esquema. É culpa da morena, do beijo da morena. E diz o que eu posso fazer se ela rouba a cena. Se até deitado no colo da loura eu lembro da morena. E co tema Morena de Luis Santana estamos afrontando esta última parte do programa doxe de Lambóns de Viaxe centrado nas Illas Azores con Alba Mancebo. Gustache a música que soa en Portugal? Sí, normalmente sí. Non escuito moita, a verdade, habitualmente, pero cando estou ali, sí, claro, claro. Pero cando viaxas escoitas música dos países nos que viaxas ou vas coa... Buscamos cousas, sí. Sí que solemos buscar cousas, a verdade, pero tampouco... E aquí neste caso en Azores, cando fuches ti, que lembrabas que fora en pandemia, había música en directo nas rúas en Punta Delgada ou así, porque cando foi música había moita, non? Non, claro, eu Que perdíme mágoa. todas esas experiencias, eu perdinas, claro, porque ao final quedeime só co tema natureza. É que estaba todo bastante, de feito había moitísimos restaurantes cerrados e cousas deste tipo. Comemos moito en taberniñas de vilas pequenas, de ir, meternos ali onde están os señores en bodegón bebendo a súa taza de viño, e pedir ali parrillas de pescado do que tiñan. Que maravilla. E iso foi algo que non che gustou da gastronomía, que non che gustou, pregunto, Que foi o que... Que non está tan rico como... A ver, eu estou acostumada a túa feita que en Portugal todo está bo. E ali non era... Non era poder comer en calquera lado. Como no Porto ou como en calquera outra vila de Portugal que vas e dis, bueno, este sitio váleme porque vais a comer genial. Non, ali non. Foron os 2 primeiros días fui arriscando e despois xa fui, vale, non, hai que tirar de TripAdvisor, non podemos... Bueno, pero é unha ferramenta, entón, tirar o TripAdvisor para ir a restaurantes a xeito. Sí, mellor. Neste caso, unha das atraccións que din sempre hai que mirar cando vas a Illas nas Azores é ir a unha plantación de piñas, a unha plantación de ananás. Sí. Paga a pena ou é a turistada pura e dura? A ver, é turistada, pero é curioso se non vistes nunca medrar as piñas. Vale, o sea, é turistada. É turistada, pero non pasa nada, quero dicir, vas ali, está a man, entras dentro dos invernadoiros e ali ves as piñiñas pequeniñas que son iguais pero minis. E está ben, e despois teñen ali a súa tienda para guiris, para que compren as sementes e intentes plantalas aquí sen éxito, direi, sen éxito. Pero fanche unha cata ou explícanche algo? No de piña explícanche pouquiño. No que sí que che explican moi ben é que está guai, que a min de feito recordoume moito a Munar en Kerala, na India, son as plantacións de té. Porque o leite todo que se consume en Portugal vende Azores e o té, moita parte do té tamén vende ali. O máis famoso é o cha gorreana. Eu fun a esa plantación e sí que che explican cousiñas e ademais estéticamente as plantacións de té son moi chulas. Non sei se tú vestes nalgúna, pero tan guais. Esas son as dúas cousas. Despois tamén teño moita cerámica propia, claro. Cerámica propia, e hai sí que hai fábricas antigas que sí que están abertas para visitar, as cerámicas Vieira e cousas así, que foron as que visitamos nós. Nós a verdade é que percorremos todo dun lado a outro como a tolos co coche e foi moi guai. É curioso o día de hoxe para nós los tres, porque Lambóns de Viaxe empezou nun programa como este con Alba Mancebo. Sí. Levamos 60 programas agora, o primeiro foi contigo. Que bonito! 60, este é o programa número 60. 60 viaxes. A primeira vez que fixemos o programa tiñamos un pouco de nervios e foi un pouco desordenado e caótico. Este está sendo algo así, porque é verdade, estamos falando con todos vos, o estrear plató, ter un sistema audiovisual, o intentar contactar con Alberto, cunha sistema de videollamada,
están pasando cousas que probablemente de algunha vos esteades decatando e de outras non tanto, pero que ten este Esta programa... referencia india que acabo de facer, Este que programa, fui o claro, primeiro. tan random que é este programa Sí. así tan aleatorio, e o tema permíteos desordenar un pouco e seguir falando, seguir disfrutando, simplemente con verche a cara o que che pode gustar o tema das Azores, estános dando ganas de volver, pero é certo que hai que ir concluindo en un programa que hoxe sí que se desordenou un pouquiño. Gustaríame moi en ámbito xornalístico que eu che diga sitios que eu sei que son dos teus favoritos e que me digas un titular do que che lembra, e así, se alguén agora estades recopilando un pouco de que ver, neste caso, na illa que viaxou Alba, que lembramos, San Miguel, era nas San Miguel, Azores. a máis famosa das Azores, polo A máis menos grande. que recupere esta parte do programa e saiba, estos son os sitios favoritos. Entón, é casi como se fose moi no meu antigo traballo minuto de resultado, dígoche un sitio e disme o que lembras ou o que hai que facer así rapidamente nestes últimos 5 minutos, pareceche? Veña, Vale. Porto Formoso. pasear e tomar un café tranquilo ali vendo o bonito que é e a praia que ten. As Capelas, o miradouro das Capelas. E no Miradouro das Capelas é desde onde se ve bueno, son os acantilados o máis destacable, de feito hai como unha figura dun elefante. Bueno, é bonito, son uns acantilados bonitos. Preto hai o buraco de San Pedro, chámase, que nos atopámoslo de casualidade, non sai en ningunha guía. Se o poñedes en Google sae. Buraco de San Pedro. Buraco de San Pedro é un furaco tremendo que hai, que non ten sentido e que debe ser tamén, o sea, que debe non, que é de orixe volcánica tamén. E bueno, toda a área volcánica desa zona tamén, negra. Eso non o comentamos aínda, claro, se alguén está pensando que as praias ali son non, de area non. branca, Pedra e area negra. E area quentiña. é dicir, nesa mochila que dixeches antes, que lembramos, Alba Mancebo, o principal consello que deu hoxe é que nas Azores, neste caso San Miguel, hai que levar sempre bikini, un chubasqueiro ou un Sí. paraugas, tamén hai que levar unhas boas chanclas. Sí, ou uns escarpíns incluso. Sí, non? Porque ali a tenis praia para é andar, complicada. zapatillas para andar tamén, sí. Vale. Pero destas de ir polo monte ou... De mellor, Vale, mellor. vale. Sitios favoritos de Alba Mancebo en San Miguel en Azores, Porto Formoso, Capelas, o Miradouro das Capelas, Vilafranca do Campo. Vilafranca do Campo é maravilloso. O Illeu. Nós fomos en kayak, poderíamos consideralo un erro porque fui unha hora remando en contra do mar bravo do Atlántico, pero non, foi unha experiencia super guai e é como, ata parece que ten un pouco un microclima ese Illeu. Buscade as fotos porque velo desde arriba é increíble. Estar ali e ver como é esa estrutura, que tamén é volcánico, é maravillosa. Bo tempo, praia e bañarse a gusto. E a igrexa da Nosa Señora da Paz, ou algo así. Sí, que é como un mini Bon Jesús, ben bonita tamén, e cunhas vistas bastante interesantes. Piscinas naturais de Ferraría. Xa vos lo comentei, para min o meu sitio favorito, un dos meus sitios favoritos no mundo probablemente, esa sensación de estar rodeada de area negra e pedras volcánicas que dan calor, pero que che chega eses ramalazos de océano Atlántico para mornar a auga, maravilloso. Este seguramente é o teu sitio favorito, comentáchelo antes, está moi lonxe da capital, bueno, da cidade principal de Ponta Delgada, en coche ou non, lembras? Non demasiado, non? está moi lonxe. Estou vendo o mapa, pero está preto do lago das Sete Cidades, que é o máis accesible. Seguinte lugar dos favoritos teus, Val das Lombadas. Das Lombadas. Nós fomos un día terrible, facía moi mal tempo e é un sitio de repelús. Dá ata un pouco de medo. Hai unha cascada e hai como unhas casas abandonadas. É moi de película de terror, pero bonito. Sí. Terror bonito. Terror bonito. Sí, Alba Mancebo, vos non lo sabedes porque non estades con ela todos os días, pero vive en unha eterna contradición. Sí. No, é un sitio interesante que visitar, simplemente. Gustouche a película, Alba? Está ben, pero mal. Esta é Alba Mancebo. Teño moitas cousas que dicir sobre ela, pero gustoume. Perfecto. A fornada bocada balea, por se estás seguindo así as cousas. Estou seguindo a miña intuición e a que pon neste guión. Porque a fornada da bocada balea é un sitio que hai sitios como raros en todos os lados. Entón, como o mar está tan tolo, fai cousas raras. Eles montan estruturas ao redor das cousas raras que teñen. E hai un montón de sitios onde bañarte así montados por eles e tal. Entón, eu visitei todo canto podía visitar e hai cousas que
se vas poucos días, pois a fornada Boca da Balea non é prioritaria. Ah, pois aquí está marcada como un asterisco Sitio guapísimo. imprescindible, Esto- pero non prioritario, sabes? Alba Mancebo de... Outra vez. Este é un sitio favorito. Bueno, xa non É que é son un favorito. desastre. Xa non é favorito. O salto do cabrito é dos favoritos ou dos que de golpe xa non é favorito? É un dos típicos que está marcado en todas as guías. Salto do Cabrito e Salto do Prego. Son os dous, as dúas cascadas, as dúas fervenzas tochas máis famosas que hai. Pero o Salto do Cabrito non hai que andar moito, está preto da Caldeira Vella, que é un sitio destes de que hai que visitar, si ou si, porque di todo o mundo. E o Salto do Prego hai unha ruta de sendeirismo que eu pensei morrer, Que era media hora andando, pero polo menos. no, eran bastante máis, vale. Listo. Preto de poboación esas fervenzas que aquí tamén as temos, pero que chegas ali e no medio desa natureza tan salvaxe, pois chama moito a atención. Entón, os saltos, eses dous saltos, pois están aí. Un para andar menos, outro para andar máis. Quedaríanos finalmente do que me comentaches aquí pouco máis, porque do resto creo que xa falamos. Ribeira Quente, Caloura, Miradouros, en todos os sitios, fervenzas por todos os sitios, lagoas por todos os sitios. Piscinas naturais para bañarte en calquera lado, en calquera vila que chegas, tomas un café, de repente ve a xente tirarse dun peirao e diste, bueno, pois eu vou tamén, por que non? Se se tiran, eles saberán. Absolutamente. Pois este é un pouco o resumo desordenado, pero moi honesto e moi apaixonado de o que son as Illas Azores, que neste caso eu comparto con Alba, foi un dos grandes descubrimentos que fixen na miña vida viaxando. Non agardaba eu, como a ti, que o sitio estivese tan ben. É destas viaxes que falei un día co teu irmán tamén neste programa, que o temos aí o carón, é dicir, non é unha viaxe de 7 horas, como se tes que ir a outro sitio e coller un avión de 7 horas, témolo aquí ao lado, está espectacular. Non quero que marches e que me contes un recunchiño dos teus favoritos aquí en Galicia, vale? Que non está ben falar de lonxe, pero sí, non me poñes... Agora estas caras de sorpresa vense. Imos con recunchos de Galicia. Vaya. En Lambóns de Viaxe, recunchos. Esta sabela ou non? Coñécela esta ou non? Creo que non. Vaya. Xa rematou o verán, xa teño frío. Estamos en agosto e quero pasarme esta noite contigo. Sin frío, non me importa que non estés. Este frío provócame estrés. Por min quedamos ás 3. Por favor, cho pido. Quero quedarme esta noite contigo, baby. Quero quedarme esta noite contigo. Quéntame, babe. Candela, dame candela. Estamos no verán e fai un frío que congela. Candela. Frío que conxela dos monolius no verán, para darlle paso a un dos recunchos favoritos de Alba Mancebo cando está por aquí preto en Galicia. Voume portar mal. A ver, dalle. E vou dicir que en Vimianzo temos un sitio que se chaman os Batáns de Mosquetín, que non son non son tan coñecidos como poden ser outras cousas que temos na vila. Son interesantes, son os muiños ben bonitos que temos ali nas aforas da vila. Pero cambio de hora, todas estas cosas, estamos neste horario. Agora Galicia convértese no sitio onde máis tarde atardece de Europa. Os faros da Costa da Morte, os cabos da Costa da Morte, pois teñen moito que dicir nisto. Entón, estás me dicindo Son dous sitios. por un. sitios. Dous sitios por un. Sí. Batáns Pero tirar cara a Lires, cara a Nemiña. Vos vedes como é Alba, verdad? É que non son capaz. O Cabo Vilán é moi bonito tamén. Xa está. No, Alba, dinos un Batáns sitio de Mosquetín, favorito. Batáns de Mosquetín, Recunchos o show, sabes? Batáns de Mosquetín, Batáns de Cabos da Mosquetín. Costa da Morte, Cabo Vilán, algún sitio máis para un sitio de que che guste, Alba? Non, así está ben. Vale. Batáns de Mosquetín, xa dixen que me iba a portar mal. quedamos en Vimianzo, Batáns de Mosquetín, entón. Sí, Vale. Isto é importante, hai que repetir o nome como as marcas, que sexan Batáns de pronunciables, Mosquetín, Batáns de repetibles. Mosquetín, Batáns de Mosquetín. Perfecto. Bueno, Alba Mancebo foi un auténtico placer. Para min. Que volvas unha vez máis aquí, xa, creo que é a terceira ou cuarta vez que volves, pero señal cada vez que estreamos algo, un día de celebración para nós,
que sexas partícipe, porque a verdad que pasamos fenomenal contigo. Mil gracias, bonita. No, grazas a vos. Que veñas en breve outra vez, vale? Eu encantada. Oxalá viaxar moito para poder contarvos moitas cousas. Pois sigue contándolo, vale? Gracias, Dani. Boa noite. E a todos vos, lamonciños, xa sabedes, grazas por estar aí. Agora, ademais de estar na radio, podedes vernos nas canles digitais de CRTVG gracias a este novo estudio espectacular multimedia que ten a Radio Galega. Grazas por estardes aí unha semana máis. Vémonos e escoitámonos a próxima semana aquí en Lambóns de Viaxe. Adeus. Los